¿Quién te crees que eres para falarme así? ¿Qué me quieres decir? ¿Qué pretendes exigirme? ¿Quién te crees que eres para dirigirme? De querer cambiar o meu modo de vivir. É que non podes recordar como chegaches ao meu lado, corazón cansado, farto de vagar. Como puideches esquecer as cousas que hai ao meu lado? Despois de haberte aproveitado, non conseguirás que eu siga fiel aos teus pasos, como unha esclava máis. Quen te crees que eres para falarme así? Que me queres dicir? Que pretendes exigirme? Supervivinte dun naufraxio cos teus secos feitos, suplicando amor, e agora todo xa pasou, e crees que o rei